Obrigado, moi boa tarde. Un prazer estar aquí. É un prazer para min poder vir aquí a partillar con tanta xente, con tantas amigas e con tantos amigos. E é un prazer tamén poder vos expoñer unha teoría, unha conclusión que levo debullando no último tempo. E é que eu, amigas, considero que unha das actividades máis satisfactorias, máis bonitas e máis pracenteiras que no mundo hai é facer fillas. Sí. Digo en serio, reparade un momentiño que actividade pode haber no mundo que con un mínimo esforzo, a ver, todo depende tamén do que queiras enredar, haberá matices, pero con un mínimo esforzo, unha capacidade relativa inferior entre o obxectivo, o investimento e o resultado final, que cousa pode haber no mundo que repercuta tan ben? É maxia. Facer fillas é máxico. Eu creo definitivamente que facer fillas é unha das actividades máis satisfactorias que no mundo hai. Outra cousa é crialas. Miña nai querida, criar fillas. Ou aínda peor, xestalas. Porque antes de crialas hai que xestalas. Todo ese instinto que che valeu para facelas, toda esa aprendizaxe autodidata, non che basta para criar fillas. Entón nace a bulimia de criar. Necesitas saber, necesitas acaparar datos, administrar contidos. Non che vale o capacho de libros que tes para aprender a criar. Toda esa supervivencia humana de millóns de anos non serve porque é a miña filla. Necesitas administrar máis datos, máis, máis e máis. E mentre a xente está preocupada polos brincos, polos pendentes que lle ha de pôr, ou polos patucos que lle ha de facer, se son de lá, de fío, rosas ou azuis, ti estás preparando a fórmula magistral para a intensidade lumínica na hora do parto. Ou incluso facendo un mestrado express para saber cal é o volumen e a cantidade e cais delas das vacinas lle has de pôr a túa filla. Estás como en examen, na víspera, repasando o libro. Non chego, non dou chegado, non chego a tempo. Pero quen chega é a túa filla. Xa está aquí, xa chegou, é a túa filla. E sen darte conta de como nin porqué estás diante da túa filla. Voltas a casa, dáslle valor ao silencio e despois chegas a dúas conclusións repentinas. A primeira, isto vai en serio. E a segunda, non compraches a botella de Sanso para os convidados que che van vir á casa. Teñas ou non teñas botella de Sanso, os convidados chegan. Ai, que feitiña, que bonitiña é mi madriña. E parece xa nai, ten o nariz do pai, as orellas do avó, a boca do tío que marchou pa Cuba hai 70 anos polo menos, e o pelo do veciño. No, perfecto. Paremos un momento. Que ninguén quede sen reparto na parcelaria da crianza. Fundamental. Ai, que bonitinha, trouxen unhas cousiñas para a nena. E tú como te llamas, cosita? Ai, que bonita que eres, te vai gustar moito a roupinha que te traje. Nese momento estás como Michael Jackson en Thriller. Non sabes donde che veñen, non sabes a donde ir, rodeado de cousas. Hola, soy un elefante, apreta mi barriga. Hola, soy tu amigo, soy un elefante, apreta mi barriga. Hola, hola, rojo, hola, soy un elefante, apreta mi... Pero que merda é isto? É un regaliño que lle trouxen. E trouxen un conxuntiño que pon quero a mi mami e máis un cuento de Caperucita Roja para que lle contesti. Xa, cando ves que non dás respirado, cando te notan no final do vídeo de Michael Jackson en Thriller, en ese momento no que escoitas, anda, veña, espabila e ponlle a copa de Sanso á xente, espabila e ponlle a copa de Sanso á xente e pon aí Sálvame ou algo así na televisión. Sálvame, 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 Xabarín. Sálvame, Xabarín. En serio. Sálvame, Xabarín. Crees que te salva o Xabarín? Que che valeu para algo? Ti crees que dos 250 canais que ten a túa filla para escoller na televisión, ti crees que un que ás veces emite en galego a publicidade, ten que ser como é debido,
pode salvar de algo. Consideras que túa filla, cando saia do parque de brincar e vexa toda aquela coletánea, aquela colección que ten de libros con adhesivos, con pegatinas de Pepa, de Elsa, de Ana, todo xunto, vai escoller algo polo xabarín? Crees que a túa filla pode escoller nos 170 canais que hai en FM algunha radio en galego? Un, dos, tres. Despierta! Consideras que podría haber un mundo no que non houbera que xustificarse, no que non houbera que reivindicar nada? Eu sei dun sitio non moi longe daqui onde os brinquedos con batería, con pilla, falan en galego. Sei onde podes conseguir unha colección espectacular de libros con pop-up, troquelados, como queiras chamarlle, que son maravillosos e están en galego. Existen. Sei dunha librería onde podes conseguir o último capítulo de Peppa Pig en galego. ¿Eh? Será un soño? Un, dos, tres. Despierta. Escoiten, señores todas, esta horripilante historia, acontecida non hai moito tempo, non moi lonxe daqui. Non hai moito tempo, non moi lonxe daqui, vivía unha muller que tiña ganas de ser nai. Tanta ansia tiña por ser nai que conseguiu quedar preñada. E cando tivo a súa filla dentro de sí, non sabía se quería quedar preñada para toda a vida ou acariñala e vela fora. Tantas ganas tiña de frotala, de quedar para sempre dentro de sí, como de verlle a súa cariña. E un día, unha mañá de primavera, naceu a súa flor. Saiu a cariña de rosa, con esas dedas que parecían as pétalas da camomila. Cando viu fite a fite a súa filla, despois de ulila, de respirala, de sentila, de abrazala, de quentala, non sabía se cortar o fío de vida que as unía e que sempre, até ese momento, as unira, ou se deixalo. Se cortaba o fío, sería libre. Se non o cortaba, non. A muller decidiu que a súa filla fose libre. E a súa filla desenvolveuse con normalidade. Criouse libremente. Non tiña nada que demostrar. Pero un día, infelizmente, tivéronse que separar. A filla cruzou o río máis grande que nunca coñecera. E dunha vez estando na outra beira do río, a filla decidiu continuar sendo libre como sempre a criar a súa nai. Camiñou cara adiante, non ollou nunca máis para atrás. Quen quedou atrás era a nai, que non soubo máis da filla. A filla libre desenvolveuse libre e tan libre con tantas ansias de coñecer mundo tiña que atravesou o grande mar. E dunha vez que estivo no grande mar, máis libre aínda foi, mentre a súa nai estaba na casa. A súa nai non era libre, non foi libre. Súa nai casou. Casou cun home de fora. Ese home parecía que viña tanto de fora que parecía que viña do inferno. Silenciouna, calouna, quitoulle a voz, a palabra, a opinión e a memoria. A muller non sabía quen era. Era unha muller que levaba ollando sempre as mesmas cousas durante toda a vida e parecíanlle diferentes. Levaba ouvindo as mesmas cousas sempre durante toda a vida e parecíanlle distintas. A muller foi vella. E un día, cando estaba fora, apañando unha flor de camomila, notou que unha man extraña lle percorría o lombo de abaixo arriba, que baixaba polo pescozo, que lle baixaba polo brazo e que lle collía a man. Sempre me dixeches que as miñas dedas eran como pétalas de camomila. Mamai, que dis ti de mamai?
Eu non teño fillas, eu son bella, sempre fun bella, sempre serei bella, morrerei bella. Mamai, levo toda a vida esperando volver onde a ti, poder volver entrar en ti, mamai. Como non me recoñeces? Que eu non teño fillas, nunca tive fillas, non ves que sou unha muller bella, sempre fun bella, sempre serei bella, non teño fillas, que dis? Mamai. E as dúas choraron desconsoladas. Desconsoladas e separadas. É unha historia triste. É unha historia moi triste. É unha historia tan triste como real. A memoria é o todo. É só desexo que algún día, máis cedo que tarde, esta nai recoñeza a súa filla, a quen criou, a quen xestou, a quen levou dentro e a quen lle dou a liberdade. Só desexo que máis cedo que tarde a lingua galega nai recoñeza como lexítima a súa filla, a lingua portuguesa. Moito obrigado. Thank you.